Yuca Rupicola. O nome científico da Yuca Rupicola é Eschelia. O nome en galego é Yuca Rupicola. O nome en inglés é Rupicola Casaba. A Yuca Rupicola pertenece á zona de bosque, pero un pouco adentrada na praia. Mide 56 centímetros de longo e 8 centímetros de ancho. A planta é verde oscuro e con un pouco de laranxa e branco polos lados. Tiña picos polas esquinas. Os picos asemellaban aos picos das toxeiras. Ou iso me pareceu, porque os picos eran brancos con un pouco de verde por onde comezaba o pincho.